O receitario galego está ateigado de doces típicos do Entroido e hoxe escollemos un para facer. A bica pode ser de tribes, con lévedo e manteiga, de castrocaldelas con pingo e esta, a de laza, con claras de ovos e nata de repostaría. Os ovos que imos utilizar son de produción galega, o mesmo que a tona. O primeiro que temos que facer é subir 375 ml de nata con 3 culleradas de azucre. Cando a temos lista, gardámola na neveira. Agora toca separar 9 claras das xemas, con moito cuidado de que non rompan. Gardaremos as xemas para outra cousa e batemos as claras co resto do azucre. Entre este e o da nata eran 300 gramos. Cando temos as claras doces batidas a punto de neve, poñemos o forno a prequentar a 180 graus co lume por riba e por baixo. Peneiramos o resto dos ingredientes: 375 gramos de fariña de trigo, un sobre de fermento e un chisco de sal. É o momento de preparar o molde. A manteiga aquí é testemuñal e utilizamos moi pouca, únicamente para asegurar o papel do forno e que non se mova. Collemos a crema da neveira e imos mesturándolle a fariña aos poucos e cunha culler de pau. Facemos o mesmo coas claras subidas e imos remexendo con movimentos envolventes para que a masa non perda o aire. Cando temos unha mestura fina e sen bolborotos, enchemos a forma e engadimoslle por riba 50 gramos de azucre, como se o estivéramos sementando. Metemos no forno e agardamos 45 minutos. E con 20 picar a bica para ver se está crúa por dentro, xa que dependendo do forno ou do grosor do doce, tardará máis ou menos en facerse. Se o escarbadente sae seco, apagamos o forno e temos a bica lista. Na parte de arriba fíxose unha codia de azucre. Algunha xente tamén lle bota canela en pó antes de enfornar. Por dentro está esponxosa e ben branca. Esta bica baixa ben ao almorzo, co café ou en sobremesas e tempos foliadeiros cun chopo de licor café. Bicos e apertas, a fartura.